Da Veiga podemos dicir que teñen un entroido de medo. Comezaron o proceso de recuperación das personaxes hai uns 12 anos. O noso entroido ten moita tela marinera, pero sen recuperar. Entón, o que estamos facendo a asociación é intentar recuperar algunhas das figuras que antiguamente, sabes, había nos pueblos. Porque o que era o entroido en sí, cada pueblo tiña o seu, porque había muchísima xente. Anos 20, anos 30, anos 40, 60, ainda había moita xente. A partir dos 80 a Veiga empezou a perder, pero daquela, entón todo o mundo tiña, todos os pueblos tiñan o seu entroido personal. Son figuras, fíjate que teño na mão, xa podes ver, este a morte de Baldín, e era como que cerraba o entroido, sabes? É a morte xa, morreu o entroido. É aquela pena de que morrera o entroido, entonces era a última figura, e sacábana o martes de entroido pola tarde, era a figura que salía, que seguramente que saliría algunha máis, fijo, pero sacaban, era o final do entroido, é o que simboliza. Outras das personaxes xa recuperadas son o boi, o charrelo e o zamarrón. O charrelo é unha figura que ven de Baños. Ese recuperámoslo en Baños. Bueno, pois é unha figura que leva as esquilas. O que pretendían era, os das esquilas, é unha apreciación, había moitos pueblos. Por exemplo, Baldín, hai unha señora moi maior que veu a vivir pa aquí vai uns anos, e ela sempre me conta que estaban os das esquilas. Entonces é un pouco tamén, como é o charrelo de Baños, simplemente que non levaba tanta floritura. E creo que a cara levábana como descuberta, sabes, puñan algo na cabeza, pero a cara iban descuberta. Pero sí que levaban as esquilas e andaban a correr, a meterse carmozas. Entonces o charrelo é un pouco esa figura en Baños, pero eles sí que chegaron a poñerlle nombre. Non é o home das esquilas, sabes, en Baños, senón puxéronlle charrelo, como sona. Entonces vestíanse de liño, que realmente era a roupa que había por dentro. Se te fijas, as enaguas das mulleres era todo liño, as camisas deles eran de liño, entón vestíanse un pouco con esa roupa, non a roupa que levaban por fora, que era o pantalón de pana, tergal, claro. Entón intentaban darlle o mellor un pouquiño de colorido, colocaban uns lazos, facían as caretas de madeira, o mellor cada un faría do seu. Entón, cunhos panos de 40, antiguamente chamabanlle pano de 40. Entón, era moi fácil de conseguir, porque os había nas feiras. Entón, adornábanse moito co pano de 40, colocaban igual as esquilas, algúns levaban un tipo bastón, sabes? E o que facían era eso, pois meterse, pois volvemos á mesma, a meterse cas mulleres. As esquilas son eses pequenos cencerros ou campás que levan arredor da cintura e que van soando cando camiñan ou botan. O zamarrón é propio de Vilanova e Corzos, pero non son iguais. Entón, o de Corzos era como máis oscuro, como máis, sabes, era como máis negro, máis. E o que levaba era a careta, tamén que as facían de madeira, van todos vestidos de negro, e levaban, antiguamente as calles estaban sin asfaltar e sin nada, xa sabes o que había na calle, moito bulleiro e cinsa había a barrer, inda que había o día da fariña, o día da cinsa, entón eles nun pao puñan como moitos trapos, entón o que eles facían era, imagínate, meter na calle ou na cinsa e a repartir como se non houbera un mañá ali, sabes? Esa era un pouco, pois, para espantar, digamos. Así que ao final temos un entroido un pouco de medo, sí. E o zamarrón, o zamarrón de Vilanova tamén aproveitaba vestir de liño blanco, sabes? E tamén levaba esquila e tapábase, porque Vilanova había moita ovella, bueno, antiguamente aquí había moito ganado por todos os lados. Entón aproveitaban a facer moitos traxes calá das ovellas. Era moito como facían, a parte de ir co liño, claro. O carácter destas personaxes é vacilón e celebran os xoves de compadres ou os xoves de lardeira, pero o seu día grande o martes cando se reúnen os fulións e as comparsas.
O touro e o xigante de Celavente e a máscara de Buxán son os protagonistas do Entroido do Bolo. Non houbo ningún momento que os veciños saiban no que se perderan estas personaxes. Sobreviviron tanto a guerra como a dictadura, e do que se foi traspasando de xeración en xeración, creen que ten máis de 100 anos. A preparación para a máscara non é sinxela. Comézase polo pixama e remátase co pucho. Cóntanolo Dolores Rodríguez. Sempre foi a mesma máscara, só que fomos facendo, pois bueno, a medida das cousas que tiñamos. Pero antes salía un mártir de carnaval. O mártir de carnaval era cando se facía a festa e recorríase todos as casas ou o pueblo e despois íbase a Outeiro. Agora tamén vamos a Tuxe, porque, bueno, tamén, pois, bueno, vamos acumulando pueblos do lado, así a axudarnos un pouquinho. Primeiro leva, pois, un pixama antigo dos antigos, despois unha camisa, despois unhas botas e unhas legues. Empezamos por un mantón, que é o mantón, chamamos o mantón de abaixo, e encima poñemos as esquilas, despois leva un mantón atravesado dun lado e outro do outro, cos seus lazos, pañuelos, por diante e por detrás, e poñemos os lazos, con unha corbata, os colares, e despois o que é o típico pucho. O pucho leva unha boneca que adoitaba ser das mozas, nais ou irmás de quen levaba o traxe. As imaxes que podemos ver son momentos íntimos da vida de quen se esconde tras a máscara. Noutros tempos eran postais. Comezan o 17 de xaneiro e antigamente facíano todos os días. Agora resérvanse para as fins de semana. O xigante e o touro tamén recorrían as aldeas, pero cara ao outro lado. Rara vez se atopaban. Somos o xigante e o touro. O xigante, a xente leva as polainas, o xigante é o que vai correndo diante do touro. Bueno, isto é... E o touro, decir, o xigante leva eso, leva un mantón de manila. O sombreiro, antigamente era todo de camelias. E no tempo delas, nos tempos de antes, que sempre se daban as camelias e se andaba por todos os pueblos. O seu sombreiro, había 2 ou 3 touros, todo era de camelias. E todo con bordados así, con mantón, que este é unha manta moruna, desas que se traían de África, era para as mortaxas, se foron así como é bonita, se foron poñendo no touro. O touro era como unha escada pequena, unha escada pequena que hai que ir correndo, vai o xigante diante, asustando polos pueblos, asustando os nenos, fai as mulleres así, o touro vai cos cornos a xuntar as mulleres, claro. E o espello era para que engallolalas, para dicirlle, mira que guapa estás, mírate o espello e tal. Despois as mulleres querían saber quen era o touro que tratara de conquistalas. Os días grandes para eles eran domingo e martes, pero saían moitos fins de semana dende xaneiro ata rematar o Entroido. O boteiro de Viana do Bolo é unha das figuras máis antigas do Entroido en toda Europa. Aínda que non se sabe moi ben a súa orixe, os antropólogos sitúana nos povos castrexos pola súa vinculación co fulión. Segundo a súa procedencia, os traxes e costumes e ata os nomes dos boteiros cambian. O seu carácter é agresivo e autoritario. Teñen que poñer orde e engalanar a señorita da comparsa, levando por diante a quen sexa. É para os vianeses a forza e o sentimento do seu entrudio. Nós sí que temos documentado de máis de un século, non? De que xa se facía, por lo menos, a representación nas aldeas, tanto do fulión como da comparsa,
que era onde participaba a figura do que hoxe coñecemos como boteiro, pero que era, pois eso, chamaban o vello de esquilas, o faroleiro, o home de esquilas, non? Despois de máis chegado aos anos 80, cando o Fulión chega á vila, porque antes só se representaban as aldeas, cando chega á vila, o que se fai é que utiliza o boteiro para abrir o desfile dos fulións, non só no que era na representación da comparsa, que a comparsa é unha obra, digamos, teatral, onde, bueno, se satiriza en versos, rimando na segunda e na cuarta, faz unha representación onde se satiriza sobre acontecementos que aconteceron na nosa comarca ou na provincia ou a nivel nacional durante o ano, non? Entón, pues, bueno, pues, faz como unha pequena sátira e parodia digna de ver, que, bueno, que convidamos a todo o mundo que veñan este ano nos 2 sábados de Entrudio a vir a vela, porque se representan diferentes aldeas do concello, non? Iso é o que realmente nos representa. Depois, o que é a figura en sí, que vedes aquí, que é o boteiro, pois, bueno, vedes como sempre soen ser mozos ou mozas, pero que sean altas e que podan representalo. Cada vez hai máis mozas que se visten de boteira, que para non ser un orgullo que a muller tamén se represente dentro do boteiro. Bueno, o noso Entrudio, pois eso, cubrir o ciclo festivo desde xoves de compadres ata martes de Entrudio, e, pois, bueno, faise o enterro da sardiña, que o mércoles cinza, que é onde xa remata o ciclo festivo. De abaixo arriba levan unhas botas de fuelle, un pantalón con flecos que pode ser dunha ou outra cor en función do pobo no que se fagan, neste caso é vermello por ser de Viana. Todos levan o mesmo cinto de esquilas e a camisa, unha das partes máis complexas, xunto coa máscara e a pantalla. Camiseta que é unha camisa feita con cinta de raso e suelen levar sobre 800.000 metros de cinta plisada e doblada e cosida sobre a propia camisa que vai interior de algodón, vale? Pois a típica camisa normal, a monca que falábamos antes, normalmente solemos por un rabo de zorra, e despois a pantalla que vamos por despois, que é o que sí, a máscara, non? Temos que puntualizar que dentro do Concello de Viana do Bolo hai 2 povos que ten unha máscara diferente. Está o boteiro de Fornelos de Filloás, que leva o traxe moi parecido con esquilas ao do boteiro común, só que levan a monca leva unha pompa, vale? E despois a máscara de arriba é igual ou parecida a moi parecida a de Vilariño de Conso. E despois temos a máscara, que é un pobo de Vilar de Miao, que está por limítrofe con Manzaneda, que leva a máscara e o traxe similar ao Fulión da Mourela pa cá de Manzaneda. A tradición sempre se mantivo nas aldeas, onde, aínda estando prohibidos, se agochaban da Garda Civil e festexaban dun xeito máis discreto. O que si se perdeu durante uns anos foi a comparsa, concretamente no 1992, pero recuperouse hai 7 anos. No Concello de Cartelle teñen a sorte de ter 2 entroidos, o de Sande e o das Teixugueiras, e cada un deles ten os seus propios protagonistas. Según nos contan os nosos antepasados, pois, bueno, a figura da bonita era a figura principal, que só vestían os 4 mellores mozos do pobo, o sea que era como un casting, e para as familias era un orgullo que os seus fillos fosen elexidos bonita de Sande. Entón, esa foi as primeiras orixes. Si que o traxe tamén ven de moi atrás, porque eses 4 mozos vestían mantos de Manila que traían da guerra de Filipinas, e incluso se pedían prestados, porque eran uns mantos moi costosos, e incluso nos comentaron que nunha igrexa de Ramirás, creo que foi, que lles deixaban o manto da Virxe para vestir nestes días de entroido. Entonces, digamos que ven desde moitísimo atrás. A figura das bonitas recuperou unha asociación de veciños a través de vivencias dos maiores, e tamén porque se chegaron a topar algunhas pezas nas casas, como, por exemplo, o gorro. Pero sí que hai unha dualidade, e esa dualidade pasa por ter unha gravata e unha saia. A saia é máis típico de mulleres e a gravata máis dos homes. Isto tamén nos indica, según os que máis entenden disto, é que os traxes son moi antigos cando se dá esa dualidade. Despois abaixo veiste unhos zapatos negros, unhas polainas que se levan unhos asouxeres que, aínda que non fan moito son, como poden ser as chocas, sí que deixan sentir a súa presenza.
calzón blanco, a saia que vos comentaba, que a saia tamén ten unha historia bonita porque se fai cos mantóns, bueno, coas típicas mantas de antes que todos tiñan na súa casa. E incluso hai familias que comparten a mesma manta, pais, fillos ou primos que da mesma colcha pois fixeron a saia de bonita. Depois vestimos os mantós que están cruzados, a poder ser de cores vivas, a gravata que vos comentaba, unha camisa branca e depois tamén é moi característico que é a nosa máscara. A máscara está feita dun arame moi fino. Sí que nos falaron dela en Sudamérica, en Canarias e algunha creo que en Alemanha, creo recordar. Lle tamén moi senlleira porque non é moi común vela, tamén se pinta con rasgos de muller, aínda que o vestisen os homes. E depois sí que xa para coroear pois o gorro, que está feito con aros de madeira, e depois 4 picos onde se insertan as plumas de galiña, de ave ou así. As bonitas co bimbio ían apartando a xente para poder ver os números satíricos que se facían durante a festa. Tamén teñen dúas figuras máis. O oso, que representa a chegada da primavera, e a vaca, que sempre se porta ben ata que tolea no entroido. Os peliqueiros das Teixugueiras non son tan tolerantes como as bonitas, porque estes sí que mallan cun bimbio en todo aquel que non acata as súas ordes ou que non respecta a traxectoria do meco. A muller ou a novia, nesto, ou a chica, o que fora, disfrazaba o novio. E o peliqueiro é o que ten que levar o carro direitiño. E mallaban, é dicir, malla cun bimbio, dan duro e non te podes protestar porque ten que levar por o sitio, por o percorrido que ten. É a tradición que ten o peliqueiro, a función dela. Isto trata máis ou menos no 1870, que un recaudador de impostos viñan cobrar os impostos e os veciños estaban fartos de pagar, deronlle unha boa palliza ao recaudador e recorreron por todo o pueblo. E aí é cando empezou o entroido este. E ao meco, pois, cada ano vamos lle pondo un nome dun personaxe que sea, pois, famoso durante o ano. O ano pasado foi o Putin e este ano pois o padriño dirá a ver que nombre levará. Toda a tradición en torno ao meco non é baladí. Hai que seguir todos os anos o mesmo procedemento tanto para a elaboración como para o bautizo e para a carreira. Vaise cortar un piñeiro ao monte, dá igual o piñeiro de quen sea, ao ser pa meco teno que donar. E despois vamos a Picoña, que é onde se fai, ese sagrado, faise o meco, elaboranos, xa hai unha xente que se dedica a elaborar o meco, e despois vamos á fonte. Na fonte, botas á fonte, e despois o padriño, pois teno que bautizar, cunha botella, bueno, cunha xerra de viño, o traese para arriba, para ir para o peto, atas aí, e despois á tarde, pois a noitiña gárdase, porque senón os cativos, o que fan é escondelo, e hai anos que non aparece. E despois á noite, pois temos unha cea popular, todos veciños, vamos comer aí, somos sobre 150, 160 personas, ven unha charanga, e a noite andase por toda a bodega do pueblo, por todas, bebendo e comendo, cos veciños peso portanse de maravilla, todo gratis. Baixa polo cótaro e sobe pola barriga. É así o... Entón ten que ir ao alto do outeiro do Meco, e ao vir do outeiro do Meco, pois aí, entre toda a xente maior e a xente nova, fan aquí unha guerra, entón saber quen é o que leva o meco para arriba. Normalmente sempre ganan os de arriba. Vale, a tradición é esa. O seu día grande é o martes, pero xa comezan coa festa o domingo. No 2004, os veciños de Muiños toman a decisión de recuperar o protagonista do seu entroido, o cabreiro. A figura emblemática do entroido aquí no Concello de Muiños é a figura do cabreiro, o traxe do cabreiro, que ten a súa orixe no pobo de Vilar de Cas, na parroquia de Souto de Limia. No ano 2004 pois, foi recuperado gracias ás achegas veciñais. Un pouco que nos contaban os veciños e veciñas era que vestíanse un pouco das roupas que tiñan na casa. Vestíanse de cabreiros, de pastores.
E despois a Concejalía de Cultura, a través de Alejandro Castro, recentemente falecido, baixo o patronaxe de América Soto, pois elaboraron un único traxe de cabreiro. O cabreiro simboliza un animal típico da zona de montaña, que baixaba o pobo dende o monte para participar nunha loita que remataba cunha danza facendo soar as chocas. Pois mira, ten dúas partes diferenciadas. A primeira é a máscara da cabra, que rinde un pouco homenaxe pois, ao animal, a cabra, que era moi común e moi importante naquela época. Antigamente facíase co propio cráneo da cabra, pero hoxe non procede ter que matar o animal para facer un traxe. Entonces, facémola un pouco de papel cartón, é un proceso moi elaborado, despois recóbrese con esta tela en imitación á cabra de dúas cores, os cornos tamén feitos de papel cartón, e despois a outra parte que é un pouco rendindo homenaxe ao pastor, que leva unha camisa de liño, de cor cru, leva un chaleco de lá 100% pura, de cor vermella, con pasamanería ricamente bordada, leva un pantalón de cor negra tamén, lá 100%, tamén con cintas ricamente bordadas, leva abaixo un pouco homenaxeando tamén o cor da cabra, unhas polainas en cor marfil, atadas con cintas de semicoiro marrón, leva unha capa negra tipo veludo con cintas de cores. Antigamente decían que esta capa que se elaboraba co propio coiro da vaca. Despois leva un zurrón de cor marrón en semicoiro, leva unha faixa de lá cor vermella e por riba leva tamén un cinto de semicoiro marrón con hebilla e os cencerros. E por último tamén leva a vara, tamén en homenaxe aos pastores, e no extremo superior a cola do raposo, tamén rendindo un pouco homenaxe á figura do raposo tamén, que era importante nesta zona dos montes da Baixa Limia. Eran os cabreiros os que anunciaban a chegada da gran cabuxada do domingo. Empurrábanse xuntando sombreiros ata que o contrario cedía. Isto facíase imitando a forma en que as cabras agochaban a súa cornamenta con ademán de chocar, para chegar á altura do que ven de fronte e cambiar lixeiramente a súa traxectoria para evitar pasar ao seu lado. Estas personaxes saen o sábado anterior ao de Entroido polos pobos, para que todos os veciños os poidan ver. O 1 de marzo percorrerán as rúas da súa capital. Hai unha merenda cea ese propio sábado 1 de marzo, un pouco para xuntar a veciñanza, e tamén temos o venres 28 de febreiro que teñen un desfile infantil co colexio Valle Inclán e ca gardería. O Entroido de Laza é un dos máis enxebres de Galicia. Ritos e personaxes ancestrais protagonizan o transcorrer destas irreverentes festas. Os días de Entroido en Laza discorren entre a Praza da Picota, centro neurálxico dos actos, e os bares tomados polos mozos da vila, que crean un ambiente festivo coas súas continuas esmorgas en torno ao bo xantar, o viño, o licor café e as típicas aguardentes galegas. Os peliqueiros, armados coas zamarras, unha especie de látego con mango de madeira perfectamente labrado, con 6 chocas no cinto, son as personaxes estrela e chaman a atención pola súa particular e impecable vestimenta, que pode pesar ata 15 kilos, e as súas caretas demoníacas adornadas con imaxes de animais. Según foi o tempo evolucionando, pois tamén foron os traxes evolucionando. Entonces agora casi o ten todos. Se non hai 3 nunha casa, hai 4, depende a familia que sea. E xa o teñen de nenos e despois xa hasta maiores. Entonces agora xa a evolución tamén, o fío xa é máis outro tipo de fío, é máis algodón, antes era o que se pillaba. As lanas que levan por abaixo, tamén había unhas que se destiñían ao lavalas, agora nada, agora é todo sintético e xa non destiñen. A tela igual, porque facían de sábanas que facían no tear,
entonces agora xa son algodós ou liños, xa van evolucionando. A chaqueta igual, agora xa os galós xa son outro tipo de galós, xa hai máis... Antes había os típicos dos curas, das casullas e deso, pero agora xa van aumentando, porque agora para varios entroidos xa se gastan eso. O terciopelo xa é millor, antes era panilla, agora é terciopelo de algodón puro. A chaqueta tamén é dunha tela de algodón, máis tostadiña, para que aguante máis, porque isto non se pode lavar. Os flecos tamén son millores, porque isto agora é moi malo de conseguir, porque son os flecos especiales que hai e son moi difíciles de conseguir. As charreteras tipo ejército xa se foron reformando, antes levaban a ancla aquí, agora non, tipo ejército. O símbolo da estrella levouno sempre, porque dicen que é o símbolo da fortaleza, e que lle dá fuerza ao que o leva. Levan moitas cousas, levan aquí arriba, leva a camisa, unha camisa blanca, con corbata, moi elegante, levan unha pañoleta con 3 broches, 2 adiante e 1 atrás para sujetar, para cando corran. Despois xa o pantalón leva unhas medias de fío, levan zapato de vestir, levan unhas medias por debaixo da rodilla, e despois xa isto moi sujeto arriba, con uns tirantes e con unhas faixas por adentro, e despois xa unha por afora que lle cubre por aquí, por encima do encaixe do pantalón, toda alrededor, toda moi ben estiradiña, para que sujete a cintura e non nos manquen. E ademais para que o cinto de chocos podía ter máis sujeción e toque mellor. E aquí leva a piel de coello e por atrás levan unha piel de gacela. Non todos levan piel de gacela, este é o rabo de cabalo, que é o que se lle piel de gacela, aquí vai cunha badana moi ben rematada, para que non nos manquen cando metan aquí a cara. Fan a súa aparición o domingo de Entroido despois da misa. Percorren a vila en grupo impondo a súa lei. Pódeselles insultar, pero nunca tocar nin ensuciar o seu ataví. O peliqueiro, cando corre, non se lle pode meter naide de diante, nin tirarlle unha botella, nin tirarlle nada, porque eles só lo ven ao lexos. E os nenos pequenos tamén só os ven ao lexos. Se o neno pequeno se cruza, pois aí xa entonces hai que ter vista, mirar desde atrás, os nenos xa nacen con ese medo de que non se poden meter de diante de naide, porque hai que deixar espacio, e a xente tamén non se pode meter, por iso que algunhas veces sempre pasa, non é que o peliqueiro de Laza sea malo, é que se o sitio que ten o peliqueiro a xente se mete, entonces eles teñen que dar ca zamarra, porque senón non terían espacio eles. Peliqueiros como que cando se visten se transforman, non sei o que se sinte porque eu nunca o puxen, pero que se sinten como se levaran, non sei, algo que vai un sentimento dentro e que lle dá forza para correr. Un dos días máis animados é o luns de Entroido ou Día da Borralleira, cando pola mañá ten lugar a farrapada, batalla de trapos untados con barro e a xitanada, procesión de parellas montadas en burros. E pola tarde baixa dende cima de Vila a Morena, un home cuberto cunha manta e cunha cabeza de vaca que se dedica a levantar as saias das mulleres, axudado pola súa comitiva que lanza sobre a multitude na Praza da Picota unha chuvia de formigas vivas, en ocasións misturadas con vinagre e fariña, para poñelas máis rabiosas. No ano 1991, o Concello de Sarreaus tomou a iniciativa de recuperar o traxe
e con este a celebración tradicional do seu entroido. O deseño do traxe foi un traballo artesanal que xurdiu a partir de moi pouco que se sabía do antigo. A orixe do personaxe do vergalleiro, sí, o que é o vergalleiro propiamente. O vergalleiro, máis ou menos por o 90, nace o que é a figura do vergalleiro como conocemos, como se ve ahora mesmo aquí. Que pasa? Que o vergalleiro, digamos que é unha mezcolanza, porque había que lle dar unha identidade propia ao Concello de Sarriaos, e é unha mezcolanza de, pois, posiblemente do matalobos e outros personaxes que había pola zona, incluso peliqueiro tamén había aquí na zona. Entonces, para diferencialo un pouco, e non había vestixios de como era exactamente, sí que algo sí que se pudo investigar, e nada, diseñouse un traxe, bueno, este traxe. E digamos que aí é donde se conoce o vergalleiro como tal. Leva unhas polainas de fieltro con espompós, sempre de color roxo. Despois, tanto o que é o pantalón como a blusa que leva son de liño, faixa, bueno, típica faixa de, bueno, e despois un chaleque. Nos puños e os cierres intentouse, bueno, pois máis ou menos o que había antes, non había nin os corchetes, nin botón, nin entonces, pois bueno, para representar un pouquiño o antergo. Despois leva unhas choquiñas tanto aquí como na máscara, e bueno, e despois o que é a máscara arriba. A máscara arriba, bueno, sí, centrome na máscara. A máscara arriba está feita de cartón pedra, hai uns moldes de escayola, onde se farían as dúas partes, a parte de adiante primeiro e a parte de atrás. Uniríanse despois, líjase, púlese, cada un xa o que queira perfilar, e todas as máscaras levan, bueno, a ver, a cara, digamos que intenta ser un pouco alegre, e a figura dun toro. Na parte de atrás, esta non ten nada, pero normalmente aquí detrás hai xente que ponlle algún símbolo castrexo, normalmente. Famoso dende o medievo, o entroido de Sarriaos reunía na metade do século XX a varios personaxes, como o matalobos, o polainas e o peliqueiro. O vergalleiro representa a virilidade e a fecundidade, a prosperidade, en definitiva. O vergalleiro como tal, en teoría, o que levaba, de aí ben o nombre, era un vergallo. O vergallo é o aparato reproductor dun toro. Secábano, bueno, non se sabe moi ben como farían, pero evidentemente sería seco, e despois iría, ao mellor, como especie de látigo, e a punta sería eso. Como eso, a día de hoxe, era xa conseguir o que son os cornos xa é bastante difícil, pois, bueno, cun corno é o que vai chamando a xente co corno. O domingo de entroido é o día grande desta personaxe. O momento de vestirse é moi salientable, para despois percorrer as rúas do pobo. O acabar a celebración e sen esquecernos de repoñer forzas co porco asado típico, o traxe gárdase sen pasarlle o ferro, para que non lle queden marcas. En Entrimo reinan as madamitas e madamitos. Como curiosidade, son das poucas zonas nas que se vestían tanto as mulleres como os homes. Xa levamos uns anos que se recuperou, pero estamos ainda en proceso de mellora, non? Porque non hai moitos datos ou casi ningún dato do traxe. Fai bastantes anos, pois unhas mozas e mozas trataron de recuperar o noso traxe tradicional, que é este, os madamitas e madamitos do Concello de Entrimo, e anduveron por os lugares, pois, falando cas persoas maiores, a ver que lles podían contar deste noso traxe. O traxe foi recuperado tamén a raíz da imaxe recollida na Historia de Galiza de Otero Pedrallo. Isto, tanto o home como a muller, ten unha historia que trata de ridiculizar e facer o escarnio da xente señorita
non na realidade non eran. Realmente era como nas formas, pero a realidade era outra. E entonces que fixeron? Sacaron ao exterior a roupa interior desa xente, que por eso son as enaguas e os calzóns das mulleres. É unha enagua con rendas, que eran as que levaban elas por adentro, unha camisa blanca con rendas e tal, levan o habano que levaban as señoritas, é unha mistura, non? E un bolsiño que era o que elas tamén levaban, un bolsiño que cando iban pasear. As medias tamén son de rendas, unhas alparagatas que de esparto, realmente, agora non son como as que había antes, evidentemente, pero son así. E un pano cruzado aquí, e o chapeo, o sombreiro, é o que realmente co que traballaban no campo, que era un sombreiro de palla. Enfeitaron con fitas e tapáronse a cara cun velo e tamén levaban a cara tapada para que non as coñeceran, evidentemente. E este é o traxe da muller. E o traxe do home, pois é como un pouco afeminado, porque o que levan son os calzóns das mulleres que levaban por dentro das saias ou das enaguas. Entón sacaron ao exterior. Levan os calzóns desas das mulleres tamén, levan rendas, eran ben adornados, e despois os cabaleiros ou aqueles señores levaban unhas capas super largas, super longas, hasta os pés, non? E entón acurtaron ya, levan unha capa super curta, que xa é o que non tiña para unha capa longa, pois xa era un pouco irrisorio ou eso. E despois levan na cabeza, pois levan a careta, a cara tapada con a careta, pero, como vedes, levan uns bigotes super exagerados. E o gorro, pois é un cono de cartón, tipo bufón, con fitas de cores, para facerlle o ridículo a máis que pudera ser. E despois levan unha variña na mão, como a moitos ao longo da nosa terra galega, que realmente é para mandar, non? É unha vara autoritaria. Pero aquí, do que se escoita, e tamén do que vivimos nós, porque eu sempre vivín o entroido, xa non de madamito, sino o entroido, os carantoños, como lle chamamos aquí nas ao carnaval, os disfraces de rúa, que cada un se viste co que ten na casa, chamámoslle carantoños, e chamábanse carantoños. Esa palabra agora utilízase pouco, pero faldrexaban as mulleres con esa vara. Estes homes levaban unha variña, entón faldrexar querese dizer levantarlle a saia para lle ver as pernas. Estas personaxes ridiculizan os señoritos da época e saían nun cortexo ou desfile en parellas. Este cortexo, o sea, saían pola rúa, non? Acompañados diante cun gaiteiro ca cara pintada de negro. Iba tocando a gaita abrindo o cortexo. Acompañada ese cortexo e ese, ahora chamado desfile, pois dun carro de vacas engalanado coas flores que hai nesta época, nesta data, que son as mimosas e as camelias. Ademais, acompañaban uns personaxes vestidos de vellos e vellas, e iban botando o borrallo á xente que estaba mirando. E chámanse os farandulleiros. Pois deso compónse o noso entroido tradicional. A máscara é o personaxe central do entroido de Manzaneda e vai acompañada sempre polo fulión. As máscaras danzan ao ritmo dos bombos, as aixadas, as cornas. Tradicionalmente eran os homes os que vestían o traxe, unha norma que quedou atrás. Hoxe son moitas as nenas que seguen a estela de Miriam Álvarez, unha das primeiras mulleres en vestir a máscara. Hoxe leva case 25 anos bailando. Os
seu baile resulta casi que hipnóptico. Lembra os derviches turcos xirando sobre si mesma. O pucho que cada unha leva é o elemento que se identifica. Non se pode mover nin quitar, así que lucilo tamén é todo un arte. Máscaras e fulións van percorrendo os povos da contorna, pedindo sempre permiso para poder entrar, visitando todas as casas. Son os felos, os protagonistas absolutos do Entroido de Maceda, probablemente unha das figuras máis queridas de todo o Entroido ourensán polo seu carácter. Estamos aquí en Tioira con nosos felos, o personaxe do noso Entroido de Maceda, o protagonista, que ao final é de onde parte todo. O felo dende sempre foi unha figura que andivo polas aldeas, levando alegría, levando felicidade aos nosos veciños, e a día de hoxe seguimos sendo un entroido rural, que é o máis importante, penso, do noso entroido, un entroido no que o felo sigue sendo ese personaxe que vai polas aldeas levando alegría, e creo que é o que nos distingue de outros entroidos, que seguimos sendo un entroido rural, pa xente de Maceda, que estamos encantados de recibir xente de fora, pero un entroido feito pola xente de Maceda para a xente de Maceda. O seu é a troula, as bromas, enredar cos veciños, facer 1000 falcatruadas, indo de pobo en pobo, mesmo ata as aldeas máis pequenas, onde o son das chocas anuncia a festa que está por chegar. Non atenden a lei algunha, aos felos todo lles está permitido, con eles todo é posible. O felo é a figura referente do noso entroido, dedícase a ir polos pueblos todos da nosa contorna, da nosa serra, e visitando a todos os veciños. Os veciños acóinos con moita alegría, xogamos con eles un pouco, vacilamos, facemos algunha pequena putadiña, por decir así, e disfrutamos das nosas aldeas e dos nosos veciños. O traxe está composto por unha carauta, na que sale un animal da nosa serra, a chaquetilla que leva varios, diferentes cintas de colores, a garabata, collares, a faixa, que, hai xente que leva blanca, de algún tipo de color, o pantalón cos perillos, que, hai xente que os leva de fío, outros de lá, medias negras, calcetines blancos e as botas de falla. E as chocas, que é o principal, 5 chocas levamos. Yo callao, que xa me olvidado. Despois de case 70 anos perdidos, este ano en lugares como Tioira ou Carguizoi quixeron recuperar outro dos seus ritos do entroido, os reinados. Os reinados facíanse en moitos povos da serra, non só por esta zona, e consiste en que os veciños dun pobo saen acompañados de 2, 3, 4 felos e van vestidos, algunhas como de señoritas, moi arregladas, outros como de farrumecos, tal, e van ao pobo do lado e cando chegan ali os veciños do pobo do lado teñenlle atrancado e non poden pasar. Entonces, para poder pasar, empezan a facer como regueifas, coplas, así entre eles, como solicitando permiso, outro pobo dalle permiso, non sei que, e xa, están aí un rato regueifando, e xa poden pasar a outro pobo e empezan a bailar, comer, beber, facer festa.
En Xunqueira de Ambía, personaxe do Entroido é o Farrumeco de Sobradelo, que recuperou Rochi Novoa xunto ca asociación O Tarangaño. A primeira vez que se viron públicos ou que se fixo eco en algunha noticia hai 7 anos. De feito, pois foi a región quen empezou a darnos un pouco de visibilidade, non? Pero realmente recuperados e ensinando os farrumecos levamos 10 aniños. É unha andaina de 10 anos, o primer sitio onde saímos vestidos de farrumecos foi en Santiago da Riba. E nada, tratábase de recuperar unha das tradicións que non é común, única a nosa aldea extensiva, polo tanto, o Concello de Xunqueira de Ambía, senón que tamén é común a Baños de Molgas, Vilar de Barrio e incluso Maceda, non? É unha figura que, sobre todo, pois moi retranqueira, moi caladiña, isto é algo que temos que decir, non? Porque polo xeral a xente pensa que o farrumeco vai facendo ruido, pois como pode ir facendo un felo, unha pantalla ou demais, e é pois máis ben toda a figura, toda a contraria. O que se dedicaba era moi ben a andar tremendamente silandeiro, a meterse nas casas, pedir sobre todo esmola, non? Esa era unha parte simpática porque nunca sabías cando iban sair, podían ser de mañá, de noite, eran moi fedellos, abrían as pitas, as vacas, entraban nas lareiras das casas para comer os chourizos e os xamóns. Entón a xente, como estaba un pouco, como sabían máis ou menos en que épocas eran as que saían, procuraban convidalos a casa ou velos, a dicir, entrai, a darlle o licor e a darlle algo da proba da matanza para que non lle fixeran pois todas esas trasnadas, non? As de soltar. A xente maior recordaba perfectamente a figura, co cal non resultou excesivamente complicado recuperala en canto que memoria se refire. O seu traxe é así. Pois o traxe é moi sinxelo, o que ten máis características e cadra é a máscara, non? Que está feita así con engrudo e cun pano tradicional, os nosos panos son portugueses por economía pura e dura, non? Non por outra cousa. Unha capa, levamos unha capa de rasiño, con as cintas desde arriba, que van desde o colar, e logo por dentro cada farrumeco é un mundo, non? Porque o que se trata é de ir o máis sorteira, o máis extravagante, o máis ridículo posible con todo aquilo que teñas pola casa. Entón, normalmente levas unha pieza ou dúas de saias, vestidos, cantas trae unha, un mandil, claro, daquelas non había así como esos xerseis de pico nin nada, verdad? Era todo tecido a man, polo tanto, levaban pois unhas toquillas, uns chalecos, e iso é basicamente unha botiña para poder correr, e logo adoitaban a levar colgados, pois eso, bugallos, castañas, allos, cebolas, eran así como parte da superstición tamén que había. Saen o día do petardazo de Xinzo de Limia. O que si piden é que se respecte o traballo de recuperación, porque tiveron algún disgusto en canto ás máscaras. O que nos pasou este ano é que veu xente convidada, bueno, porque os entroidos se van abrindo e iso está ben, por unha parte, nós non queremos perder a esencia, e nos traían cousas así, postas na cabeza, estas máscaras que están feitas de papel, que non é cun espanos de calquera maneira, entón, home, nós normalmente, é o que decimos, recuperar un entroido leva tempo, leva traballo, son cartos, hai traballo de fondo, os moldes compráronse a unha persona que é historiadora, é dicir, se tuveron moitas cousas en conta como para que de repente, non, pois nos pasen estas cousas.